Vai calor e sentes frío, as olladas son furtivas, a cidade hoxe parece patas arriba. Celebrar as letras galegas forma parte da nosa identidade. Na nosa facultade temos un lema: ser diferentes e ser existentes. A diferenza está precisamente en sabermos cal é a nosa identidade. Teño aquí apuntados unha serie de adxectivos: imaginativa, enérxica, inconformista, expresiva, intuitiva, sensible, curiosa. A lingua, a literatura e a cultura non son un adorno na universidade, senón un dos seus piares máis sólidos. Cando celebramos as letras galegas, non só lembramos unha autora, interrogámonos, preguntámonos como comunidade, preguntámonos quen somos, que valores destacamos e compartimos, que modelo de país queremos seguir construindo e que voces escollemos para nos representar. Begoña era xa unha nena moi especial. Tiña unha creatividade enorme, unha imaginación desbordante, desas persoas capaces de transformar o cotián nalgo extraordinario. Fundamentalmente era unha muller positiva, optimista, invencible. Para ela, o feminismo era unha vía de transformación social e ela traballou en todos os ámbitos, no surrealismo, na literatura, no asociacionismo, desde todas as posicións, por iso, pola transformación social, por unha vida mellor para todas as persoas, non? No contexto actual, marcado pola crispación, polos conflictos, polas noticias falsas e a incertidume, presentar un referente con este perfil a persoas de todas as idades é unha acción reivindicativa que pode mudar as vidas de aqueles que se atopen orfos de referentes. Dixeron que era unha patraña, aquilo da revolución, que non había combatentes nin amor. Dende a emoción, dende a lembranza, somos piña, somos comunidade, somos memoria, e diso nos falaron hoxe. Eu só vos fago un consello: que leades as novelas de Begoña, porque ides a toparvos, ides a encontrar unha forma de entendervos, tanto mulleres como homes, porque ao final somos esencia, e na palabra é onde está esa esencia. Por mi, primaveras máis para as letras galegas. Imos navegar sen cautela.